Ola, son Lola Tourón, son cesteira e seguro que algunha xente xa me coñecedes de terme visto no programa de Polo Rego ou de haber feito algún obradoiro de formación con vos. Estou aquí para contarvos que a Editorial Catro Ventos acaba de sacar un libro coas receitas da primeira temporada de Polo Rego. Así que igual agora pode ser un bon momento para practicar ou para aprender algunha das técnicas de cestería. Espero que vos atopedes todos ben e que pronto nos vexamos polas rúas. Chao. Ola, son o mestre Rosendo e ensino agricultura e xardín sostible no programa Polo Rego que se emite na Televisión de Galicia. Agora podes atopar algúns dos meus consellos no libro da primeira tempada de Polo Rego, que publica Catro Ventos Editora. Non o perdas!